Bueno, moi boa tarde a todos. Vou vos falar do meu proxecto de doutoramento titulado A megafauna das pradeiras de fanerógamas mariñas da ría de Ribadeo. Ben, nesta breve charla vou estruturala mediante unha introducción, vou falar un pouco dos taxóns ou grupos presentes da megafauna, que son as pradeiras mariñas, donde fago o meu estudio, a metodoloxía e os resultados preliminares que de momento teño. Vale, que podemos ver nesta foto? Bueno, pois así a simple vista vemos unha tartaruga, peixes, un lugar paradisíaco, algas, auga, e bueno, tamén vemos area, non? Area por aquí, area, máis area. Ben, o que a maioría da xente descoñece é que nesta area, debaixo, cando poñemos a nosa toalla na playa para tomar o sol, hai un completo ecosistema. Dentro destes granos de area, incluso organismos moi pequeninos que viven en riba das superficies, como, por exemplo, en riba das algas. Ben, entonces vou vos a definir o termo megafauna. Que é a megafauna? É a fauna moi pequeniña, que entre 0,1 e 0,2 milímetros. Para hacernos unha idea, esta división da regla sería 1 milímetro, que sería fauna dese tamaño, equivalente á punta dun alfiler. Existe megafauna temporal ou permanente, dependendo do seu ciclo de vida, e completamente dentro destes criterios de tamaño sería permanente, e se despois medra, pois sería temporal. Outro dos termos que quero introducir é un animal intersticial. Que é un animal intersticial? É aquel cuxo tamaño lle permite vivir nos intersticios. Entendemos intersticios como aqueles ocos que quedan entre os granos de area. Estes animais van a vivir, van a alimentarse, a reproducirse e desplazarse dentro destes ocos, sen modificar a disposición dos granos. Estes animais, para vivir neste medio, van a ter unha serie de adaptacións. E vamos a entender adaptacións desde dous enfoques diferentes. Un enfoque con o que son adaptacións características herdables de xeración en xeración, e outro, adaptacións como un término comparativo, comparando con formas de animais non intersticiais. Como é un medio en movimento, unhas adaptacións van a ser estruturas de reforzo corporal, e outra, a adaptación de forma vermiforme. Estos son unha representación de diferentes grupos, foraminíferos, turbelarios, por exemplo, que todos vemos que van a ter unha forma vermiforme. Outra das adaptacións á megafauna vai ser unha miniaturización ou a adopción dunha forma corporal máis sinxela. Este, por exemplo, é un molusco pistobranquio de macrofauna. O tamaño deste animaliño pode ser aproximadamente o tamaño dun dedo. Este é un molusco pistobranquio que pertence á megafauna. Como vemos, é moito máis sinxelo, moito máis pequeno, non ten nin estas protuberancias, nin nada deso. Outra das adaptacións é as que sobre, por exemplo, este é un crustáceo mistacocárido en comparación cun crustáceo os que estamos todos adaptados a ver. Vemos que non ten apéndices, por lo tanto reducen estruturas corporais. Esta é unha representación deste crustáceo vivindo entre esas granas de area. Tamén van a ter adaptacións na súa locomoción, como por exemplo estes movimentos de natación, para avanzar contraéndose, adheríndose e despois estendéndose. Ben, que grupos de animais vamos a ter na megafauna? Pois moitos grupos de animais. Vai haber taxóns exclusivos que só pertencen á megafauna, ou non exclusivos. Por exemplo, pode haber poliquetos, que todos coñecemos, ou anélidos, unha lombriz de terra, eso é macrofauna, e tamén vai haber animais dese grupo dentro da megafauna. Ben, por exemplo, vamos a ter os quinorrincos. Os quinorrincos son exclusivos da megafauna. Este sería imágenes dun quinorrinco, e como vemos, por exemplo, son moi complexos, a pesar de ser moi pequenos. Teñen, por exemplo, nesta parte anterior, que sería este tipo de espiñas, por exemplo, para anclarse o sustrato.
Outro grupo moi interesante son os tardígrados, ou chamados tamén osos de auga. Estes animais, bueno, aquí podemos ver unha imaxe como se vería a lupa, bueno, outras representacións, son moi peculiares, xa que teñen unhas características de resistencia extrema. Hai estudos de congelación destes animais a menos 273 grados centígrados, casi o cero absoluto, no que despois desta congelación seguen a estar vivos. Incluso estudos de que dice que poderían sobrevivir no espazo exterior, volver á Terra e volver á vida. Incluso tamén podense desecar casi por completo, volver a hidratarse e volver a ter vida, entre comillas, non? Outro grupo serían, por exemplo, os rotíferos, que levan o nome por estas nos aparellos bucais, os cilios móvense e parece que rotan. Tamén pareceme moi interesante para comentarvos na charla, porque hai estudios de transferencia horizontal de xenes. No seu xenoma teñen xenes tanto de bacterias, por exemplo, de fungos ou de plantas, que eles collen e fan nos seus. Como adquiren estos xenes, pois é un campo lo que está a investigar, de momento non se sabe. Bueno, despois temos outros taxóns dentro da megafauna, como por ser os nematodos, copépodos, finorrencos ou incluso ácaros. Vale, estas serían imaxes a lupa binocular. Ben, agora vamos a falar de que son as pradeiras marinas. Bueno, pois as pradeiras marinas son como erva, máis ou menos, que hai debaixo da auga. Teñen os seus raíces, que neste caso serían rizomas, e as follas que saldrían para arriba. En Galicia existen 3 especies de angiospermas marinas: Zostera marina, Zostera norti e Rupia marítima, que vai aparecer moitísimo menos. Ben, o lugar onde fago eu o estudo é na ría de Ribadeo. A ría de Ribadeo ten varias figuras de protección, como un LIC, lugar de interés comunitario, CEPA, zona de especial protección para as aves, está incluída na Rede Natura 2000 e no Convenio Rapsal dos Humedais de 1971. Podemos dividila en unha parte externa, nunha parte media e unha parte interna. O lugar onde van a aparecer as pradeiras marinas sería nesta parte media. Ben, a metodoloxía do meu estudo, bueno, o primeiro que tivemos que facer era ubicar esas pradeiras mariñas onde estaban. Para eso utilizamos un mirafondos desde unha embarcación, vendo simplemente o que había debaixo, mergullándonos na ría para conocer a extensión e a ubicación das pradeiras. Unha vez ubicadas as pradeiras, o que hai que facer é a recollida de mostras. Para a recollida de mostras, tamén mergullando con equipo autónomo, utilizándose estes cilindros que, clavados no fondo no sustrato, podemos levar un pouquiño de sustrato. E aí é onde vamos a ver o que vive aquí, tanto aquí como nas follas da zostera. Cortáronse, metéronse en bolsas e agora toca ver o que hai. Unha vez temos as mostras, en laboratorio vamos a separar o que é a megafauna do sustrato, utilizando a lupa binocular e isto centrifugando as mostras. Ben, os resultados preliminares do momento do estudo localizáronse as pradeiras de Zostera. Aquí podemos ver que aquí hai Zostera marina, aquí Zostera marina entre comillas, porque de momento non estamos moi seguros, Zostera marina, zona de Zostera norti, e nesta parte máis interna, zonas de Zostera norti, aquí están as dúas, e nas partes interior casi xa de marinas, Zostera norti. Bueno, isto é todo, e moitas gracias pola vosa atención.